E a crise non amedrantou os profesionais que levan 4 anos organizando a feira profesional do Moble de Lugo, a que este ano acudirán máis de 50 expositores de toda España. Mentres a de Lugo medra en número de participantes, outras máis veteranas, como a da Estrada, tivo que suspenderse por temor a non cumprir coas expectativas de vendas. A de Lugo conta co apoio da Deputación, do Concello e da Confederación Española de Comercio do Moble. Mobles como esta composición modular en cerezo e sofás en pel son algúns dos produtos que fabricantes de Valencia, Yecla e Toledo exhibirán este ano na Feira do Moble de Lugo. Es un sofá de piel fabricado en España con mecanismo de relás eléctrico. Abrir o mercado exterior coa presenza de grupos de compra rusos é o reclamo principal da cita deste ano. Están comprando muchísimo mueble español, es un mercado muy emergente y esperemos que con eso pues, ayude un poco a paliar el déficit comercial que tienen los fabricantes de España en estos momentos. A feira profesional luguesa ofrece resistencia á crise consciente do papel que o subsector do moble ten para a industria madereira, en especial nunha provincia como a de Lugo que ocupa a terceira parte da superficie forestal de Galicia. Empresas moi importantes como Estabrisia, como Esfinsa, como alguna máis que están atravesando momentos que lo estamos vendo moi críticos. El porqué? El porqué é porque se nosotros non vendemos muebles, el fabricante non fabrica. Se o fabricante non fabrica, los que fabrican tableros non los venden, non? Entonces, quizás estaban viviendo un poco más de la exportación en estos momentos, pero la exportación también está cayendo. Entonces, bueno, pues estamos en un momento muy delicado. En Lugo, do 17 ao 20 de maio, os profesionais do sector poderán ver as últimas tendencias en mobles, tapicerías e deseño presentadas nas feiras de Zaragoza, Yecla e Milán. E o vindeiro martes, día 1, Láncara estará de festa. Celébrase a 14 edición da Feira da Degustación de Tenreira Galega. Máis de 800 kilos desta carne de excepcional calidade poranse á disposición dos visitantes a grella ou o caldeiro. Trufa grande ou mona gardan dentro de sí un segredo que as convirte nas máis solicitadas da súa especie. A calidade da súa carne, marcada polas directrices da Indicación Xeográfica Protexida Tenreira Galega, é lograda con moita dedicación e esforzo por parte dos gandeiros lucenses. Mellor amor, que teñan cariño, uns bons pastos, unha boa alimentación, que é o fundamental delas. O control destas vacas empeza xa no seu nacemento. A alimentación dos tenreiros basease no leite materno en piensos vegetais durante os seus 8 ou 10 meses de vida. Son como personas ao casi máis que personas porque é de lo que vivimos e queremos tener unha buena genética de ganado. En Láncara, en Lugo, milleiros de persoas acoden cada 1º de maio a degustar esta carne á Feira da Tenreira Galega. E xa van 14 edicións. Este ano serviránse máis de 800 kilos de tenreira á grella e o caldeiro. O prezo, 12 euros. O seu color é rosado, o brillo, a grasa é moi blanca, e iso pois, fainos ver que é unha carne de calidade. Non coce na sartén como habitualmente suele pasar ca maioría da carne, que botas un bistec na plancha, vamos, en vez de freírse, empeza a soltar unha especie de aguilla, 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 que está non. Na Feira da Tenreira de Láncara tamén haberá un concurso de gando onde se premiarán os mellores exemplares de vacún. Javier espera cadar de novo un galardón polo seu traballo e pola calidade das súas vacas. A Festa da Troita na Pontenova é unha das numerosas citas gastronómicas que se celebran o martes 1 de maio na nosa provincia. Trátase da 34ª edición deste encontro, declarado de interese turístico. Ás 9 comenzarán os concursos de pesca nas modalidades de salmónidos lance, mosca seca e cebo natural. Ás 10 será o concurso infantil e ás 3:30 a comida de irmandade. O encontro inclui outras actividades como a carreira popular e rematará coa verbena e a actuación da Eurovisiva Lucía. Tamén o 1 de maio, a localidade de Muimenta, no Concello de Cospeito, será a capital da filloa, o típico póster da cociña galega. A festa naceu en 1992, grazas á Comisión da Feira de Mostras e Exposicións, Moexmo. Celebrarase no recinto feiral Manuel Vila López, desde primeira hora da mañá. En Mondoñedo terá lugar desde este venres o 1 de maio as feiras e festas das quendas. Contarán con actividades variadas: feira de gando, mercado de produtos do campo, rutas a cabalo, degustación de carne de poltro, obras de teatro, festa infantil e música de grandes orquestras. Dentro da programación inclúese a 29ª Festa da Empanada, que será o martes na Alameda dos Remedios.
Os amantes da gastronomía tamén teñen unha cita en Meira, onde este sábado se clausura o primeiro concurso de tapas organizado polo Concello en colaboración cos establecementos hostaleiros. Cada local participante faino cunha única tapa a un prezo de 1,50€. Os clientes poderán degustalas en horario de 1 a 3 e de 7:30 a 10:30. Este domingo inaugúrase a Semana Internacional de Maxa de Lugo, Lugo Máxico, que se celebrará ata o 5 de maio na cidade amurallada. O arranque será a 7 no Auditorio Gustavo Freire, cunha gran gala na que se presentará un espectáculo que combina humor e maxa. Continuamos a percorrer a xeografía luguesa con Xoán de Muxa, que hoxe nos achega ata o municipio de Trabada, situado na comarca Mariñá. Paseamos polo centro da vila e subimos ata a Capela de San Marcos, situada a 450 metros de altura. Ola, camiñantes. Como diría o poeta, en unha tarde engalanada, comenzamos o programa de hoxe, aquí no Concello de Trabada. Por lo tanto, aquí comeza a andaina de hoxe. Acompañádeme. Imos a camiñar. Hoxe iniciamos este camiño na Mariña Oriental, coñecendo este concello que tiña o antigo nome de Tabulata. Consta de 8 parroquias, tan só 82 kilómetros con 700 metros cuadrados. Veremos así que a gandería, así como a industria madeireira, é a fonte de ingresos da comarca, asexándonos a mirada polas callejuelas, así como contemplando a Praza do Pobo, a igrexa. Seguimos o noso camiño, no que nos permite esta tarde de néboa, e chegamos así a esa parroquia chamada A Fórnea. Encontrámonos de cheo con esa majestuosa capela, a Capela de San Marcos. Bueno, camiñantes, pois nas inmediacións desta Capela de San Marcos, que me encantaría que non houbera niebla, pero bueno, un día que paséis por aquí veréis que son uns lugares prodixiosos, pois dende aquí despedimos o programa de hoxe. Moitas gracias por estar con nós e déixote sempre que te queiras no seguinte camiño.